Bos días, eu son Gabriel e hoxe vou vos ensinar a facer unha macedonia. Necesitaremos os seguintes ingredientes: unha laranxa, un plátano, fresas con 3 ou 4 xa chegan, uvas, unha sandía ou un cacho, piña, azucre, outra laranxa e un limón. Agora vamos a pelar as froitas. Agora que xa temos as frutas peladas, imos cortalas. E botámolas no bol. Botamos unhas cantas uvas. Eu sandía botolle bastante porque me gusta moito. Agora a piña. Agora, por riba de todas as piñas, botamos un pouco de azucre. E por riba do azucre botamos o zume dunha laranxa e medio limón. Macedonia xa está lista, está para comer. Espero que os haya gustado moito este vídeo e ata outro día. Chao.